O secretario xeral do PSDG-PSOE estivo hoxe en Pontevedra, onde mantivo unha reunión coa xunta de persoal do hospital. Gonzalo Caballero dixo que esta visita se debe a que o seu partido está marcando a axenda de prioridade social en Galicia centrada na sanidade pública. O Partido Popular está deteriorando o sistema de sanidade pública galega. O vindeiro martes leva ao Pleno do Parlamento Galego a Lei de Saúde, que supón un retroceso, unha modificación, un cambio cara atrás frente a unha Lei de Saúde que foi plantexada e aprobada na etapa do Goberno Socialista con consenso cos distintos sectores da sanidade pública, cos distintos usuarios e cos distintos colectivos e xuntas de persoal. O próximo martes, o rodillo de Feijóo vai a facer un retroceso máis na calidade da sanidade pública galega, modificando a Lei de Saúde existente. Caballero sinalou que esta nova Lei de Saúde Pública trae consigo o peche de camas, a precariedade do persoal sanitario, menos dotacións médicas e a eliminación das prioridades do sistema sanitario galego. En definitiva, unha sanidade que retrocede e que retrocede no conxunto de Galicia. Iniciamos o ano marcando esta prioridade, as rúas encheron xa en Compostela defendendo unha sanidade pública e de calidade frente ao goberno da dereita, e Feijóo ten que rectificar. Ten que entender que o deterioro e a falla de atención que lle está dando a sanidade pública galega é un erro para o conxunto do país e que as galegas e os galegos queren que o goberno da Xunta rectifique e mellore a calidade da sanidade pública galega. Caballero considera que Feijóo debe ratificar e non aprobar esta nova Lei de Saúde Pública o vindeiro martes no Parlamento Galego, polo ben da sanidade. Con esta lei, o goberno da Xunta de Galicia, dixo o líder dos socialistas, está apostando polo detrimento da sanidade pública galega. En definitiva, plantexamentos fantasmas para a cidadanía de Pontevedra que non se concretan, que non se resolven, que chegan cando hai eleccións autonómicas, pero cando ten transcurrido media legislatura, o Partido Popular non permite novos avances para solucionar os problemas que ten a área sanitaria de Pontevedra. E, dende logo, nesa liña, coa nova executiva local de Pontevedra, co grupo municipal e co conxunto da organización, en cada unha das áreas que estamos visitando, estamos marcando as prioridades que Galicia ten para a sanidade galega, para unhas listas de espera que están crecendo, para un país que necesita maior atención, cunha población moi envellecida, e, dende logo, onde os recursos orzamentarios que se están dedicando á sanidade pública en Galicia están por debaixo dos que se están dando noutras comunidades. Caballero confirmou que, de sair adiante esta nova Lei de Saúde Pública galega, o PP estaría apostando por un retroceso deste sistema, un retroceso da sanidade para Pontevedra e para o resto de Galicia.